I've been watching you, a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on, a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey, standing across the room, I saw you smile. Como levamos facendo casi todos os finais de verán, pola fecha de setembro, facemos unha acampada nos terrenos deportivos de Ceilán, donde facemos 3 días de actividades. Facemos un primeiro día, este ano foi o mércores, xoves e venres, donde o mércores cos pais fixemos unha actividade de montaxe de tendas de campaña, o xoves pola mañá empezamos a ir á playa. Fixemos actividades de playa, donde fixemos xogos, voleibol, hockey, varios xogos en playa, e tamén actividades acuáticas como paddle surf, este ano unha actividade nova que fixemos snorkel. Fixemos unha actividade con buceo. Unha vez vido da playa, diriximos aos terrenos deportivos de Ceilán, donde fixemos varios xogos nocturnos, os rapaces pasaron moi ben, proyectamos unha película e fixemos noite ali, nas tendas de campaña que anteriormente montaran ca familia. O venres pola mañán dirixímonos a hípica de Estivada Ecuestre, en Outes, aquí cerquiña, para facer unha actividade de monta a cabalo, tiro con arco, que lle encantou aos rapaces, que moitos non tuveran nunca contacto con cabalos, e encantoulles. Así, para rematar, o venres pola tarde, fixemos unha comida conxunta de rapaces e pais, donde fixemos xogos, guerra de globos de auga, unha actividade conxunta de pais e fillos que sempre sale moi ben, o tempo acompañounos os 3 días con sol e moi boa temperatura. A participación dos pais é unha participación moi activa. Unha vez acabada a comida, diriximos a facer actividades ali na pista de Ceilán. Todos os pais cooperaron, divertíronse e xogaron en todas as actividades. Pasaron moi ben ca guerra de globos de auga, e os rapaces disfrutaron moitísimo nesa interactuación entre rapaces e pais. De campamentos e cousas así, a mellor esta Semana Santa, que cando empezamos normalmente as actividades xa o ano que ven. Adianto que mellor temos algo aquí preparado para agosto. Para agosto algunha actividade de rapaces sí que faremos, pero é algo que aínda está un poquinho no aire, como aínda que nos queda un meseciño e algo, pero casi seguro que faremos unha actividade para rapaces en Ceilán, se o tempo nos acompaña, para agosto.